A lonxa de Aguiño comezou a semana con bo pé, pois a navalla e a meixa estánse a vender a moi bo prezo. A necesidade de bivalvonas fábricas mantén altos os prezos do produto. Hoxe foi a 6 euros, a babosa pois andou a cero dos 19,20 hasta as parcelas, hasta 17 e pico, e logo despois a parcela foron a 16 dúas veces, e logo foron outra parcela a 15,10. A navalla foi a 8,80, a cero desde 9,10 a 8,80, a última. Si, os precios son bons porque están collendo as fábricas, ten falta dela, entonces pois, aí se aguanta o precio alto. A pesar disto, cabe sinalar que agora mesmo non se están collendo os topes de ameixa, é por iso que non están a saír todos os mariñeiros. Algúns deles quedan en terra ou se non van a navalla. Si, sí, bueno, moitos non, porque van a coller o tope, pois moitos non salen xa tamén. Quedanse, uns van a navalla, outros, o que máis se pague. De momento, para as navidades, ainda non. Ainda é un pouco cedo, porque hai medo a que non aguanten as piscinas, entonces pode morrer. É un pouco cedo para meter ainda para as navidades. O bivalvo que chega a lonxa procede directamente da zona de Touro, que é onde están a traballar. Están aí pola parte do Touro, por aí nas concesións do Touro, aí fora da Guiño, por aí. A pesar de que a cantidade non sexa gran vantaxe nesta época, segundo Isolino Silva, un dos compradores, a calidade do produto é moi boa. A calidade do produto é boa. O produto que se vende na lonxa está a ser destinado en gran parte ás depuradoras.